Continuamos mergullándonos na relación entre Camilo José Cela e Isaac Díaz Pardo nesta nova exposición virtual Isaac Díaz Pardo, o triunfo do equilibrio. E hoxe presentámosvos un material que se conserva na Biblioteca da Fundación. Trátase de 3 cartéis de cego que están ilustrados por Isaac Díaz Pardo e que foron publicados polas edicións do Castro en 1970, editorial que foi posta en marcha 7 anos antes por Isaac Díaz Pardo. Estes 3 cartéis constitúen un exemplo de experimentación artística a través da unión de poesía, música e debuxo, no que está claramente definido o principal criterio estético de Isaac Díaz Pardo, partir do tradicional para crear novas formas. O primeiro cartel que vos presentamos titúlase Paco Pixiñas e está firmado por Arístides Silveira, pseudónimo de Celso Emilio Ferreiro. A composición musical pertence ao prestixioso compositor arxentino Isidro Maíztegui. O segundo cartel de cego, o Marqués de Sargadelos, presenta texto e debuxos de Isaac Díaz Pardo, mentres que a composición musical corre a cargo de Ramiro Cartelle. O terceiro cartel de cego, a nave espacial, repite os créditos do segundo. Como anécdota, contámosvos que fai uns días o artista Javier Bermúdez recreou nuns vellos baños públicos de Sada esta popular obra. Estas 3 obriñas completábanse cunha máis, unha cuarta obra que estaba dedicada a Castelao, que lamentablemente non se conserva na Fundación de Iria Flavia. Agardámosvos en vindeiros días para seguir mergullándonos nesa relación entre Isaac Díaz Pardo e Camilo José Cela. Moitas grazas pola vosa atención.